Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Bo día a todos os radiointes da mellor radio do mundo mundial, a nosa Radio Clementina. E benvidos e benvidas xa por fin a nosa gran gara da poesía clementina 2026. Pois sí, compañeira, aquí estamos hoxe festexando a beleza da literatura. A beleza duns versos escritos por unhas manciñas ben miúdas, pero que con moito esforzo e ilusión conseguiron crear bonitos poemas na nosa lingua. Certo, Andrea, e por iso hoxe queremos agradecer o traballo feito por todo o alumnado participante, así como polas tistoras que acompañaron a rapazada no proceso de escribir. Unha tarefa que non é nada sinxela. Moitísimas grazas, escola. Lembrámosvos que o reto este ano consistía en escribir un poema empregando unha palabra elixida polos equipos de dinamización da lingua galega de nada máis e nada menos que 9 escolas. Pois sí, 9 escolas que presentarán o mellor dos seus poemas na Festa da Lingua, que terá lugar no mes de maio, onde nos xuntaremos con máis de 1000 compañeiros e compañeiras da contorna. Efectivamente, alumnos de Caldas, Moraña, Barro e Portas. Pero que honra que San Clemente teña a súa representación en tal evento, non si? A verdade é que sí. Recordemos entón que a palabra elixida este ano foi a palabra bico. E de aí saíron moitos poemas de amor, de amizade, poemas sobre o papel das nais e mesmo nanas. Sí, o equipo de dinamización da lingua non o tivo nada fácil á hora de elixir o máis especial, pero non fagamos agardar máis aos nosos radiointes que estarán desexando escoitar ditas poesías. Velaquí a selección dos mellores poemas de cada curso. Comezamos polos máis pequenos, por primeiro de primaria, que nun verdadeiro traballo de equipo escribiron a súa tenra nana titulada No Berce. E para representar esta clase está connosco Aria. Que tal estás, Aria? Ben. Todos vos, dende primeiro de primaria, Aria, co seu poema titulado No Berce. Arrorró, arrorró, durme co meu pico. Arrorró, arrorró, soña no meu coliño. Moi fermoso, Aria. Continuamos agora co poema gañador do segundo de primaria, escrito polo noso alumno Mateo Díaz. Que tal estás, Mateo? Ben. Somos todo oídos, Mateo. Adiante con Amigo Misterioso. Un neno vai ao parque e fai un gran amigo. Cando se coñece mellor, dalle un xigante bico. Fantástico. Seguimos cun poema con chispa elaborado por don Brais Ruibal, gañador de poemas de terceiro de primaria. Benvido, Brais. Que tal estás? Moi ben. Pois con todos vos, en Radio Clementina, don Brais Ruibal, co seu poema Cando me dan un bico. Cando me dan un bico, me sento pillo. Cando son pillo, vexo un brillo amoroso, como un oso esponxoso, de color roxo, tan roxo como o teu corazón. Roxo amoroso, sinto tanto amor que o meu corazón conquistou. Canto amor.
E agora é a quenda de Manuela Velo, de cuarto de primaria, gañadora do seu curso co poema dedicado, como non podía ser de outro xeito, á nosa terra. Que tal estás, Manuela? Benvida. Estou ben. Escoitamos entón o teu poema, Manuela, titulado Un bico. Adiante. Un bico a Galicia, un bico lle dou, un bico ao Miño, por todo o que nos dou. Un bico a Galicia, un bico por nós, un bico a todos vos dou. Ai, Galicia, miña terra querida, pasamos agora a escoitar o poema gañador de quinto de primaria, escrito por Óliver Cancela. Benvido, Óliver, como estás? Moi ben. Escoitamos entón o poema gañador de quinto, titulado Quérote tanto. E o teu momento, Óliver. Adiante. Quérote tanto. Quero darche un bico na praia. Quixera recibir a brisa do mar e zarpar lonxe e atopar o final. Quixera irme contigo de vacacións. Esperaría un século no aeroporto para irme contigo ao porto e xuntos encheramente de ilusións. E finalmente temos ao gañador dos maiores da clase de sexto de primaria que cos seus íntimos versos conquistou o xurado. Aquí está Alex Luna. Que tal estás, Alex? Benvido. Ben. Moi ben, Alex, pois imos adiante co teu poema, titulado No patio da escola. No patio da escola xogando, penso en ti sen decir nada. Estou sempre imaginando. Cando te vexo na entrada, dame risa falar contigo. Póñome un pouco vermello. E se me das un bico, seguro que son o máis contento. Que maravilla, Radio Ointes, e moitas felicidades a todos e a todas, pero aínda non é o momento de desvelar o gañador dos gañadores. Porque neste concurso non só participaron pequechos, senón que tamén familias e mestras. Bravo, familias e profes, está claro que a poesía é de todos e para todos. Por certo, informámosvos de que todos os poemas escritos na nosa lingua estarán expostos no corredor da biblioteca para que queira deleitarse lendo versos. Pois sí, a participación dos maiores sí que foi unha sorpresa e tócanos a nós, Marta, desvelar que a gañadora na categoría de poemas escritos polos profes foi... Azucena! Un aplauso para Azu, que a continuación compartirá con nós coa lectura do seu poema. Un poema moi especial que manda un forte bico ao ceo. Moitos parabéns, Azu. Que tal estás? Moi ben, moi contenta con esta gala da poesía. Pois moi ben, Azu, imos entón a escoitar este poema tan fermoso. Adiante, profe. Agardo o tempo que lento camiña, busco o teu rastro no aire calado. Agardo que chegue esa mañanciña na que recupere o bico roubado. Nesta espera pesa morriña, soño con estar ao teu lado. Aquí estou eu soiña, quédome co recordo guardado. Ai, que emocionante. E agora toca desvelar o poema gañador na categoría de familias. O nivel foi moi alto e por iso mandamos un especial agradecemento ás familias de Aleix, de Educación Infantil, de Uxía, de segundo de primaria, e de Martín López, de cuarto de primaria. Dito isto, o equipo de dinamización da lingua quere premiar o poema escrito por...
Elisa, a mamá de Uxía Montero, a nosa alumna de segundo de primaria. Noraboa, Elisa, e moitísimas gracias por terte animado a compartir este momento connosco e ser exemplo para os nosos pequechos. Escoitemos agora o poema gañador. Vico é un can pequeno e cariñoso. Ás veces é un pouco medoso. Ten o pelo negro e tamén marronciño e sempre vai comigo pegadiño. Pode parecer ladrador, mais regalar bicos é a súa misión. Corre e salta ao meu carón e iso éncheme o corazón. E como todo chega ao seu fin, atopámonos agora sí na recta final da gala, onde comunicaremos quen é o gañador dos gañadores. Listos? Pois imos alá. O equipo de dinamización da lingua galega decide que o poema gañador que representará o noso cole na festa da lingua sexa o poema de... Manuela Velo, de cuarto de primaria. Moitas felicidades para todos e a todas, sobre todo para Manuela Velo e a compañeira que nos vai representar o vindeiro mes de maio na Festa da Lingua. E agora sí, ata aquí a nosa gran gala da poesía 2026. Despedímonos, radiointes, como non, cun poema. Hoxe celebramos versos e soños, pero tamén o voso labor, porque cada palabra escrita leva un anaquiño do voso amor. Un bico moi grande para todos e todas dende Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.